usábamos? A ver, axúdame. Punto lipo, moi ben, no punto lipo todo que chufamos, vale? Que é iso? A ver, enséñanos. É unha bandeja destas de por espar, de cortiza blanca. É un envase? Seguro? Habitualmente que nos dan aí? Fuimos a comprar a carne ou fiambre, entón é un envase. É un envase de vidro? Non, oiru nada. É un envase de papel e cartón? É un brick? É unha lata? Non. É un envase de plástico? Sí. Vale, estas bandexiñas de por spam son un tipo de plástico distinto. Hai moitos tipos. Entón, como son envase de plástico, o amarelo,